Fica com a Bola apresenta. Sí, moitos recordos, porque botei 5 anos aquí, 3 de xogador e 2 de adestrador, e bueno, despois de estar 5 anos vindo martes, xoves, domingo, martes, xoves, venres, domingo, martes, xoves, venres, domingo, pois levaba moito tempo sen vir, e como adestrador creo que co Ourense Club de Fútbol en primeira regional na segunda volta do ano 2015, e como espectador creo que desde o 2017 ou así, creo que levo sen pisar este campo, e claro, son recordos moi bonitos do que vivimos cos meus amigos, porque o Taboadela era onde tiño os meus amigos, e o equipo que me colocou e me deu a oportunidade de comezar no mundo do banquillo. Está cambiado o campo ou non? Non moito? Non, con un poquinho máis de erva. Daquelas non había tanta erva, pero bueno. Como daquelas xogábamos con mi casa, non como os balos de ahora, pois sí que rodaba. E, bueno, en este campo que é grande, facíanse os partidos tamén. Ao final, a ilusión sigue sendo a mesma. Daquelas, pois, había que adaptarse moito máis, xogadores que traballaban. Recordo que normalmente retrasabos adestramentos ás 9:20 da noite para que todo mundo pudera chegar a adestrar, porque antes, o antigo entrenador entrenabas ás 9, pero un chegaba ás 9:10, outro ás 9:15, outro tal, entón eu con esas cousas non podía, e intentamos eso, adestrar ás 9:20, salíamos aquí, agora pénsalo, é unha locura, salíamos de aquí de adestrar ás 11, 11:15 da noite. Era un grupo moi, moi, moi comprometido, era un grupo moi divertido, e a verdad, foron boas risas con Casiente de Taboadela. Conseguimos o primeiro ano ganar a Copa Diputación a un preferente, como era daquela o filial do Barbadas, eliminando o Berín, que tamén era de preferente. E o segundo ano, había equipos como Arenteiro, equipos como o actual Ourense Club de Fútbol, o Berín, como cambiou o conto, e o Taboadela, se non recordo mal, o Nogueira Ramuín, creo que habíamos quedado terceiros ou algo así, foi un ano tamén moi, moi divertido, e sobre todo cos meus amigos. Eu o primeiro ano que adestrei foi, se non me equivoco, 2012-2013, tiña 25 anos, acababa de acabar a carreira un par de anos antes en Coruña, con INEF, e había feito unha empresa de cousas deportivas con Quique, que era o capitán do Taboadela, que era unha empresa que ainda sigue viva, Ocio Saugal, e daquelas, claro, traballabas todo o día en Ocio Saugal. Eu chegaba aquí ás 7:30 da tarde, porque a min gustábame sempre chegar con tempo, facer as miñas cousas. Estabas aquí hasta as 11:30 da noite, sí que é certo que adestrabas 3 días, martes, xoves, venres, non adestrabas como igual agora. E chegabas a casa, era volver a empezar, traballar todo o día, intentar daquelas, pois mira, gravábamos os nosos partidos, non víamos partidos de rivales máis al lado que podías ver en directo, pero intentabas ver outros partidos, intentabas, bueno, facer as túas probas no campo, cos xogadores que tiñamos a gran sorte, que nestas categorías non é fácil, pois, adestrar con 18, 20 xogadores, e sí que a verdad era un grupo moi comprometido para eso. Familiarmente ahora, pois claro, tes dúas fillas, sí que só te dedicas ao fútbol, pero bueno, sí que cambiou moito. Daquelas eras un rapaz de 25 anos e agora eres xa un rapaz tamén, pero de 37. Sí que é certo que, claro, o compaxinar un pouco ca familia xa é máis difícil, pero bueno, síntome un privilexiado, estou disfrutando do meu hobby. Eu fui un xogador, un mal xogador de primeira regional. Poder ser adestrador de primeira ref, pois para min é moi, pois eso, moi, moi motivante. Na profesión que temos, tú poder facer a túa profesión na túa casa, é un luxo. As miñas fillas poden ver os seus avós, a miña muller pode estar no seu traballo, e a miña familia pois teño ao lado, e claro, imagina que teño que ir a Tarragona. Se ven a familia comigo, pois non ven tantos avós, a miña muller pois no traballo se me acompaña, pois ela ten que tamén no seu aspecto profesional igual tamén ter que ceder. Non o viví nunca, non sei como sería, pero non creo que fora fácil. De que xogabas? Dianteiro. Pero Jorge Camba, este tal, metían 50 goles entre os dous. Xa eu era malo, eran os dous mellores da categoría, era imposible. Pero eu facía grupo, polo menos. Eras o Pepe Reina da Taboadela, por eso. Non, tanto non, pero bueno, levábame ben con todos, aceptaba o meu rol. Bueno. Adestrar o xogador non querías, non?
é que non tiña sentido, porque nin eu mesmo me poría, sabes? Entón non tiña moito sentido. Ao final os camiños son moi distintos, pero sí que é certo que co fútbol que é moito de... Si eres exfutbolista vas a ter máis fácil, o camiño xa está bastante percorrido, por decirlo así, entón creo que engade máis mérito vos. Sí, sí que é máis fácil, pero tamén hai que ser realistas. Eles teñen unhas experiencias dentro de vestuarios, dentro de vivencias, dentro de tal, que nós non temos. E eso tamén ten un valor. Cos futbolistas regalan as cousas, pero hai exfutbolistas que non chegan tampouco. Igual nós tivemos máis tempo para formarnos en determinadas cousas, pero eles tamén viviron de dentro que son os vestuarios, determinadas vivencias que uno, lle podo dicir a Jerín, o que ten que facer nun momento determinado no minuto 93 co balón, porque igual el ten unha solución que un nin en tres vidas saca. Ti igual escachabas. entón, por eso sí que, a ver, o equilibrio perfecto é facer corpos técnicos coas maiores capacidades posibles, coas maiores perfiles posibles. Creo que, ao final, non é mérito dun adestrador, ao final falamos xa de corpos técnicos. Eu creo que foi un pouco de todo. A min, eu era un friki do PC Fútbol, Championship Manager despois, Fútbol Manager despois. Toquei os tres, pero non sei, eu comecei xogando porque me gustaba xogar ao fútbol, e despois non te sei explicar, porque eu cando fixen INEF, igual estaba máis pensando en ser profesor de Educación Física. Non pensei en facer INEF porque tiña clarísimo que iba a ser adestrador. A vida deume esta oportunidade, a vida regaloume sorte, porque hai que ter sorte tamén neste mundo, non só de resultados, tamén de coñecer xente que te axude, de coñecer xente que te rodee, que tamén teñen capacidades moi grandes, e que todo eso se xunte na coctelera e que salga. Carreira INEF, a estrador de fútbol sala tamén, que igual en determinadas cousas e momentos axuda, e despois o que dicimos tamén grazas a Julio Iglesias dando salto a competición. Sí, Julio Iglesias foi o meu adestrador no Taboadela, e o terceiro ano xa eu era o seu axudante, foi ele o que lle dixo a directiva apostade por Rubén, que coñece o entorno, coñece os xogadores, apostaron por min. El primeiro deu-me a oportunidade como segundo adestrador e logo foi o que me deu tamén a oportunidade xunto ca directiva do Taboadela de pôr un rapaz de 25 anos que era un mal xogador a oportunidade de poder adestrar en primeira regional. A era etapa do Depor xurdiu o ano que non adestrei a través de Ismael García, o chico que está en Galatasaray, que é amigo meu, axudoume a presentarme determinada xente, coñecín a Barcala. Barcala foi o que daquelas era o jefe de metodología, o que apostou por mí, o que me deu a oportunidade de entrar na estrutura Depor. Despois, el, os dous meses, foise a Australia. No Depor, o que me quedo é o talento da xeración que tiña, que é a 2003, que vou falar dela, non hai moito que decir deles, e os compañeiros que agora se rascas un pouco, pois están adestrando ou están estruturas de diferentes equipos profesionales, que nesas reunións, nese día a día, pois axudábante, crecías ao seu lado. Tiven a sorte de que o Depor ese ano estaba en primeira división, e o Fabril foi o ano que foi subcampeón en segunda B. De polas mañás, vivir e ver pois adestradores do primeiro equipo e do filial. Os recordos é eso, unha etapa máis na miña formación, unha etapa máis na miña vida, que recordo que vivía en Sada, xa estaba con Paula, xa no 2018, xa tiña 30 anos, e, bueno, disfruteira moito. É inxusto decilo, porque coa perspectiva do tempo é moi fácil agora colocarse a caballo ganador, pero daquela se eu diría Chef, Hugo Novo, Atri, Noel, Barcia, Jairo Noriega, incluso hai un que de feito agora está no Santirso, que eu sempre era moi bolliño un pouco dereito, Antón Cambeiro, agora está en Preferente, por eso que nunca sabes. Ao final, Brais, o porteiro, había moi bons xogadores, pouco a pouco o tempo, pois, colocaraos donde teñan que chegar. É máis complicada a xestión dun vestuario senior ou a papel de formar unha cantera importante como a do Depor? Os vestuarios senior. Ao final, os rapaces son rapaces. Non xestionar rapaces, entre comillas, é difícil. A veces é máis difícil xestionar os directores de canteira, que a veces non, é máis difícil que xestionar os rapaces. Os rapaces non hai ningún tipo de problema. Además, eran xogadores que querían ser xogadores e iban a full todos os días, había que frenalos. Os vestuarios senior, pois, ao final, son xente que algúns teñen fillos, outros son nenos, son como mini-empresas dentro dunha gran empresa. Teñen uns intereses, xóganse contratos, teñen problemas persoais serios. Eu creo que é máis difícil. Ascéndese como que lle deixas o protagonismo aos xogadores, marchas para a oficina, eso tamén vai coa tua personalidade un pouco. Non, pero é que eu sinto de verdad que isto é un proceso de todos. Ao final é a directiva, o corpo técnico, os xogadores, isto é un proceso de todos, non un proceso solo meu. Sufrimos moito, pero é que a realidade é que estou moi ben rodeado. Como non vou repartir méritos, porque isto, claro, o equipo Rubén Domínguez, o equipo de tal, sí, pero se a realidade é este que está aí aquí atrás, é un fenómeno tamén. É Anxo, Manu Rodríguez, Sotelo, Gori, que temos un corpo técnico de moito nivel, e non hai que olvidar unha directiva
que apostou por nós en momentos difíciles, cando as cousas non iban ben, é un mérito de todos. É que creo que a base do éxito do Ourense Club de Fútbol é que estamos crecendo moito xuntos. Está crecendo o club, está crecendo o corpo técnico, están crecendo xogadores como Marqueta, como Gerín, que empezaron abaixo de todo. Eu estou completamente seguro que en primeira red van a ser xogadores diferenciales, se non xa o veredes. É que é o bonito do proceso que estamos conseguindo aquí, que todos estamos crecendo, que todos sentimos isto como noso. Non hai ego de ninguna parte de o mérito del, o mérito daquel, é un mérito de todos, e o sentimos así. Non é que, digamos, de cara público. Eu creo que sí que sentimos que é un mérito de todos. Quen leva normalmente? O presidente ou o adestrador é igual un pouco no que poñen máis o foco, pero é imposible conseguilo solo. E de feito, xusto por iso, pois hoxe querías que este vídeo non fora só teu, senón que tamén incluir a Adrián, que estaba por aí, tamén demostra como é Rubén, non? Que no momento no que ten o foco no que di el, todo o mundo se centra no adestrador do Ourense Club de Fútbol. Todo o mundo di que o equipo de Rubén Domínguez, pois nunha entrevista como esta, que podría ser van facer unha entrevista máis, di, eu quero que este Adrián comigo hoxe aquí. Non podo engadir moito máis. Ao final, desde o primeiro día, creo que eu non o coñecía, ele a mí tampouco. Nos reunimos en Igrán, que ele estaba en Baiona de vacaciones, eu son de Vigo. Eu saindo Celta 2021, no, en verano. Demostroume eso. Me dixo, eu creo no traballo en equipo, creo nos corpos técnicos que onde un non pode chegar, chega outro, que vayamos da man. Conseñamos ben a nivel personal, conseñamos ben a nivel profesional. Creo que, a pesar de que a veces os resultados son malos, sempre traballamos a gusto, sempre creo que na mesma liña. Creo que eu caín de pé aquí e ele está contento conmigo, así que por moitos anos máis. A ver, realmente vou dicir a verdad, que ele sabe a de sobra. Chamamos a outra persoa tamén da estrutura Celta, que habían falado moi ben del, tal. Darío, que era o meu segundo adestrador, volvía ao Deportivo, entón necesitaba un segundo adestrador, que, como digo, non un segundo adestrador, un adestrador tamén ao meu lado. Esa persoa deu o número de Adrián, faz as túas investigacións, todo Dios falaba moi ben del, logo coñecímonos en persona, conxeneamos, e foi así. Non hai tampouco moita historia detrás. Non tenía antecedentes. Non había. O punto común é claro, non? Gañar. Entendémonos ben, porque, bueno, se nos convencemos ou autoconvencemos, despois hai outros compañeros de staff, non hai nada especial. Ao final, xógase un 11 contra 11 cun balón e dúas porterías. Así que, a lo mellor, o primeiro ano, pois, tens que coñecerte máis. O sea, agora é moito máis homoxéneo todo. Igual sí que eu comunico máis de cara ao grupo, porque son eu o que comunica, igual no vestuario, igual na sala de prensa, e igual é máis traballo de campo fai Noel. Eu observo máis. Pero que son as funcións, eu podo dirixir unha tarea, el observar, e ao revés, ou dirixir os dous, ou tú un equipo ou outro, ou Manu, tú esto, Sotelo, tú esto, Anxo, é todo moi integrado, é todo moi natural. Ao final, sí que levamos un pouco a voz cantante, pero o que as funcións son as mínimas e variables. Que tal xogador eras? Eu? Mal. Mal tamén. Eu a mí non me podría tampouco. Hasta souvenirs, nada, moito de pelota, pero nada de sacrificio, nada de defensa. Nada. Entre medio centro, dianteiro, por aí. De esos que son mentireiros. Que non baixan a defender. Moito lerel e pouco lerel, algo deso. Como adestrador, como definirías ti Adrián, por exemplo? Un adestrador moi completo, con a capacidade de transmitir, sintetizar o que quere decir, brutal. E ti, Rubén? Obsesivo, unha capacidade de traballo que non coñecerá ninguén así. Moi detallista. O sea, o que falábamos antes de traballar todas as fases do show, dar importancia a todo, pues, por exemplo, hasta un saque de centro que pues, el vai traballar. O sea, o máximo detalle. Nese camiño distinto que falábamos antes, un no Depor e outro no Celta, actualmente, agora que xa tedes unha relación xa contrastada, digamos, hai pique aí tamén a nivel... A ver, é que creo que hai unha diferencia. El traballou no Celta é celtista. Claro, eu teño afinidade co Depor porque traballei no Depor, pero non é a mesma, claro, non é o equipo da miña cidade, non é o equipo do meu corazón. Pero eu xa estiro igual, Eu xa estiro igual. As que queres coller, as colles. Refírome ao troco de obxectivo continuo na tempada. Cando é a máis é moi fácil. É dicir, cando o xogador gaña, ao final é moi fácil, veña, vamos a seguir que estamos ao lado, vamos a seguir que estamos a un punto, que estamos por riba. En eso é moi fácil en canto a esta mesma tempada. É dicir, aos que xa estaban e van gañando é moi fácil. Con respecto ao anterior, sí que, por exemplo, Marqueta, Gerín, a gente que seguía, Gabri e demais, sí que entendo que as victorias foron axudando a que esa mentalidade cambiase, porque o ano anterior sí que foi moi duro. Pero sempre que a máis, eu creo que é fácil. Foi moi natural, é dicir, nos non chegamos á sala de prensa e decimos, non, hai que gañar a Liga a partir de agora, non. Pois se vai explicando como está a situación, eles non son parvos, se ven a clasificación, e se sinten poderosos na categoría. Incluso eu creo que o punto de flexión tamén un deles foi en Torlavega, non gañamos, e tivemos
íbamos 3 millóns de ocasión de gol, e foi o resultado que creo máis insusto da miña vida. E cando ti chegas ao vestuario e dices, esta xente, se non gañamos a Liga, vai andar moi cerca. Eu creo que iso, a máis é moi fácil. Pero a menos tamén sucedeu, porque hai dos anos, con penalti no último minuto para o Laredo. Sí, pero non cambia o objetivo. De feito, él lo sabe, a miña frase era salvarnos no último segundo do último partido. E o final foi que nese último partido, no último segundo, nos obrigan a xogar dous partidos máis. O objetivo sempre foi salvarse, sempre foi salvarse. Que ao final da primeira volta gañamos ali en Laredo, gañamos o primeiro partido, a segunda volta co Rayo Cantabria, estábamos sextos, na zona noble, vale. Pero sempre foi salvarse, sempre. Chegou un momento, recordo que, quero recordar que foi contra o Valladolid B, que levaba Gonzalo, se non me equivoco, e falo de memoria, 5 partidos, 4 goles, e ainda me preguntaron por a mí. Entón era, pero bueno, se queredes seguir co tema a mí, seguimos co tema a mí, pero sempre decimos, no Ourense Club de Fútbol, nunca, de momento, ningún xogador creceu máis rápido que o club. Es decir, xogadores que se iban, que crecían máis rápido que o club, pasaba un tempo, estaban como club por debaixo, ou volveron, e tuveron que crecer da mão do club. Entón, nós sabemos o que somos, nós sabemos que este ano, se facemos unha boa temporada en primeira ref, pois nos van a levar a 10. E nós, o que intentamos é sempre facer crecer o club. Vanse estos, outros virán. De momento, o presi deixa nos volver fichar outros 22 para volver facer un equipo. Entón, de momento, non tedes que vestirvos vos de curto. Claro, entón non nos preocupa, nin perdemos nunca o norte porque un xogador se vaya. De feito, dentro do control que temos, tamén levamos, xunto con Manu Morgade ahora, o tema de dirección deportiva e secretaría técnica, temos persoas vendo fútbol todo o rato. É algo natural, é dicir, un xogador baixe, pois temos que intentar ter controlado o mercado para que outro que veña sexa polo menos dun rendimento parecido, e se pode ser mellor, mellor. Cando se marchou a min, claro, é que o problema non foi, para min non foi que se marchara a min, o problema foi cando se marchou a min. Claro, porque tuvimos moitos problemas incluso para inscribir a Gonzalo Di Renzo. Se a min marcha o 15 de xaneiro, pois marche de maniobra. Claro, sabríamos tal. Claro, o 31 de xaneiro marcha a min a 24 horas, non? Porque pechábase o 1 de febreiro. Foi un día de tolos, negociando aquí, negociando lá, vendo este, vendo aquel, non deixaban salir a este, tampouco. Foi un día de tolos, pero no momento que dimos solucionado o tema de Di Renzo, sabíamos que o forte do equipo era o equipo, de feito, sen Gonzalo Di Renzo e sen a min, gañamos yo Compostela facendo un partidazo, ganamos 2-0, empatamos en Zamora a ceros, e en Covadonga empatamos a 2, es que nos empatan na última xogada remontando un 1-0 que nos habíamos posto un 2. Es decir, o equipo seguía funcionando. Pero sí que é certo que a min fixo un gran traballo no Ourense Club de Fútbol, non estou facendo de menos tampouco a min, porque fixo un gran traballo no Ourense Club de Fútbol, pero creo que o gran traballo do Ourense Club de Fútbol, volvo a decir, é mérito de os xogadores que tiñamos, que eran moi bons, como traballaban, do corpo técnico que facíamos o noso traballo, e da directiva que nos deixa reaccionar a estas cuestións. Como todo na vida, é decir, é natural, se ti nun traballo tes alguén que fai moi ben, e esa persoa baixe, entendo que o que está sentado ao lado do nosso, agora a min tal. Eso é normal, é dicir, que vas preguntar? Pois claro, eu non percibi nin no rendemento, nin na actitud dos xogadores, a dúbida de, sen a min, non conseguimos o objetivo. De feito, o objetivo era non pasar apuros. É dicir, o objetivo estaba máis que encarrilado. Se o preguntas de cara a rendemento nos entrenos, ou cara a nosotros, que ves caras de dúbida, ao revés. Esta pregunta tamén foi moi típica durante todo o ano. É unha cousa da que bueno, nós nunca falamos de estilos, nin de nós o único que queremos é gañar, pero a realidade é que nós ganamos en Pontevedra, a realidade é que nós ganamos en Avilés, a realidade é que nós ganamos en Compostela, a realidade é que nós ganamos o Valladolid en Valladolid, que ganamos o Callón, es decir, que en campos grandes e derba natural o equipo tamén gañaba. Un equipo non é campeón solo ganando na casa, eso hai que telo claro. E despois, o noso estilo, na segunda volta, na primeira volta non, na segunda volta, os datos están aí, o equipo que máis xera, o equipo que máis X gol fai, o equipo que máis gol fai, o equipo que máis pases dá no último tercio, o equipo que máis progresa o balón, que feito na segunda volta, ganamos 5-1 o Coruxo, 4-1 o Valladolid, creo que excepto un partido na casa, ganamos todos 2 goles ou máis, e fora da casa, pois tamén gañamos partidos, 0-2 en Avilés, 0-2 en Pontevedra, tal. Outros equipos da Liga levaban a fama, e nós creo que facíamos máis do que nos daban. Pero bueno, ao final eu firmaba ser campeón e que digan que xogamos feo, que queres que che diga? O que di Rubén tamén de que lle fixeron moitas veces a pregunta, eu creo que tantas veces ten un claro componente de se non estiverades en Oira non sería campeón Ourense, vale, iso podes creer ti. A realidade é que Ourense xogando en Oira, xogando en multitude de campos diversos, foi campeón cando é o presuposto 10 ou 11 da categoría, é dicir, creo que se outro equipo de similares características fai unha hazaña de tal magnitude que se poña eso
con tanto peso na balanza, creo que é un pouco injusto. A min, personalmente, me dá igual. O sea, me dá igual. O sea, somos campeóns, cumplimos o objetivo primeiro, o segundo e o terceiro, estou igual de feliz. Pero sí que é verdade que, bueno, que a pregunta se faga moitas veces, que él teña que pensar moitas veces antes de poder a pregunta, para min é injusto. A ver, cando vamos construindo a plantilla, non somos parvos, non nos considero parvos, sabes, que logramos fichar a Miguel. Ai, que ven Andrada. Ai, que ven o Facu. Ay. Estábamos sabendo que estábamos fichando. Obviamente, tampouco ahora vamos a ser oportunistas. Ser campeóns ata febreiro, marzo, non o creíamos de verdade. Sí que creíamos que podíamos dar un paso máis, estar aí, objetivo, 50 puntos, que cando estás en 50 puntos, estás a 4 puntos de fazer un playoff, pero logo é que o grupo conxeñou increíble. O 11, deuse un 11 moi tipo, pero que despois xogadores como Portela e Manu, con cerca de 40 anos, tuveron que xogar 20 partidos titular cada uno e rendiron brutal. Sergio Bernárdez, que viña de 2 anos en xogar, con 19 anos, xogou 30 partidos. Penela, que non era titular no Celta C, deu rendemento. E non vou a nombrar os de sempre, Nacho e Palmas, que foron hiper importantes noutras temporadas. Cambiaron o seu rol e estiveron pobre para o equipo. Entón, xuntouse todo, poucas lesións, lesionábase Portela, Cristian estaba ben, lesionábase Cristian, Portela se puña ben. Logo, sí que creo que no mercado de xaneiro, ca incorporación de Ricky, Hugo e Erde Gonzalo, añadimos un poquinho máis de profundidade á plantilla. Sí que o que pintaba ser algo bonito, pouco a pouco converteuse en algo que é histórico. É máis ou menos como o resto das tempadas, é dicir, tens que ponderar un pouco o nivel da liga, os recursos que temos para facer a plantilla, porque realmente, ao ser un club, como decía Rubén, que vai medrando, e tamén hai xogadores que saen, tens que todo o rato reconstruirte, e iso non cambia respecto a outras tempadas. Así que é verdade que a categoría máis dura que vamos a afrontar con diferencia. Eu creo que o salto maior que hai nas categorías de España é o que vamos a dar agora. O sea, nin de segunda división a primeira, ni de primeira federación a segunda división, creo que o máis duro é agora, por diversas cuestións económicas e de xogadores que podes optar e demais. Con moitísima ilusión, evidentemente, pero tamén con máis traballo que nunca, porque temos que estar á altura. Queremos manter a categoría como se. Sí, o objetivo, un pouco robando a frase que dixo antes, en segunda ref o primeiro ano, é salvarse no último partido e seguramente no último minuto. Se o conquerimos antes, pois como dixemos antes, todo que sea objetivos de mellora van ser fáciles de instaurar, pero polo menos que cada partido se vexe un Ourense competitivo, que eso estou completamente seguro que vamos a conquerir. O objetivo final que sea que Ourense polo menos manteña a súa plaza no terceiro nivel do fútbol español. Vedes longe o fútbol profesional? Como seguinte paso, por decirlo así. Creo que non, eu nunca me parei a pensar. Claro, realmente dís, vale, onde estamos en primeira red, onde está o fútbol profesional, unha máis, pero realmente tampouco, nunca reflexionei sobre iso, nin é algo que me quito o sono, nin un pouco da plantilla, que cada día ser competitivo nos, non nos traballo, o futuro xa nos levará onde está. Sobre todo ser felices, ao final, que a veces eu pasei o que 2 anos en equipo, entre o tránsito deportivo a entrar en Ourense en terceira división, aí te das conta de que non é fácil ter equipo, non é nada fácil. Entón, non estou para pensar, eu quero ter equipo, quero ter o mellor equipo posible e quero disfrutar cada día da miña profesión. Cando non a teño, pois, sufro. Creo que, indo por riba, somos doblemente afortunados por poder desarrollar, como falamos antes, a profesión na nosa residencia, a confianza que nos ten a xente que manda, que entendemos que se na xornada levamos 2 puntos de 30, pois é obvio que nos van a liquidar, pero en malos momentos xa nos demostraron que confían en nos, e, bueno, esperamos, agardamos esa confianza que nos dan poder refrendala volvendo a cumplir o objetivo. É que o notas, realmente no día a día ti notas que confían en ti, non só nos momentos clave, como di Rubén, de cando veñen maldadas, senón que realmente sintes o apoio, sintes que creen que eres o adecuado para hacer o traballo, están pendentes sempre, no día a día. Eso, a ver, eu teño experiencia en poucos clubes, pero realmente non é algo que no fútbol senior, casi profesional como vamos a vivir, que sea moi habitual. Realmente é máis o que se ve desde fora nos clubes, é máis a incertidume ou a inestabilidade que o que estamos a vivir. Vou facer 4 anos aquí, ti 7. Non é habitual, é unha sorte. Eu, ao final, hasta que os vea competir en primeira ref, non o vou saber, pero a sensación que temos é que estamos firmando ben. A sensación, agora faltan cousas por cubrir, pero estamos moi contentos. Non sei, Adrián. Sí, un pouco. Antes, cando preguntabas que cando íamos fichando o ano pasado, se veíamos que podíamos quedar campeóns ou playoff e tal. Ti sintes que fichas ben, o ano pasado tamén o sentimos, pero logo a competición te vai colocar. Sabes, ti podes fichar ben respecto aos recursos que tes, e logo a competición te coloca de 12, de 12, de 7, de 7, de 1 como ano pasado, de 1, que non vai pasar, seguramente.
pero sabes que al final ti fas o traballo que podes. Vai grabando clips, se acaso. Estamos grabando clips. Vais a facer viral, vais a facer viral. Pero a competición é a que te coloca. Sí, pero dentro de fichar con certeza, dentro dos datos, dentro de o que te podes imaginar do xogador, hai cousas que a veces nos non sabemos. Como se adapta, como é como persoa, como compite, como... E esas cousas, a veces, tes que... a veces non, tes que ter sorte. Sí, podes chamar, que tal este, tal... danche referencias un pouco como, como persoa, pero esas son referencias subxetivas. Entón, son persoas. As persoas, a veces, pois, poden rendir nun sitio e non rendir noutro. Eu teño a miña opinión, está claro que a min ninguén, ninguén, absolutamente ninguén, vai me decir o ourensanista que son ou non. Eu son tan ourensanista como, como que máis, referíndome ao Club Deportivo Ourense. E dame igual, e ninguén vai poder decir se eu son ourensanista ou non, porque eu desde os 3 anos era socio, eu vivín os ascensos a segunda A, chorei con o Club Deportivo Ourense o día de Jaén, a min ninguén. E non acepto que ninguén me diga se eu son ourensanista ou non, que nunca mo dixeron tampouco. O deporte en Ourense é un reflexo da política en Ourense. E non o fago como crítica a democracia ourensana, o PP, o PSOE, o BNG. Levamos 12 anos que a política en Ourense está totalmente dividida. É dicir, 6-1, 8-2, tal, e nunca hai acordos. E o deporte é o reflexo de Ourense. Ourense é a terceira cidade de Galicia, unha cidade con moitísimo talento, con moitísimo potencial, preciosa. E en vez de sacar o mellor da nosa cidade, da nosa provincia, tanto a nivel político como a nivel deportivo, esa non falo do fútbol. No, eu vivín con 12 anos a Clube Deportivo Ourense Segunda División, o Clube Ourense Baloncesto na CB e Ourense Fútbol Sala na División de Honra masculina, e as rapazas de Clube Deportivo Ourense do Fútbol Sala femenino habían sido campeóns de Liga e Copa. Es decir, tiñamos todo eso. Eu non vou ser o que diga o que hai que facer e o que non. A min dame pena que a miña cidade na que crecín, na que creceron as miñas fillas, nas que eu me sinto máis ourensan que nadie, eu fixen a miña carreira en Coruña e volvía todos os fines de semana, a min ourensan non me gaña nadie. Dame pena tanto o que apostan por nós as institucións como o Estado, a Xunta e o Concello, que non somos capaces de unirnos para facer unha cidade mellor, para sacar o máximo potencial de cidade, o deporte e o fútbol. Eu, o soño da miña vida é ver a miña cidade en primeira división. Ou non o meu soño chegar eu a primeira división, o meu soño é ver a miña cidade en primeira división. Chámese como se chame. Claro, é dicir, agora mesmo o Club Deportivo Ourense está morto, e o seu fillo é o de Ourense. Eso é innegable, é dicir, pero non é o Club Deportivo Ourense, é o fillo do Club Deportivo Ourense. É innegable, non podo dicirche que nos temos algo que tal de Club Deportivo Ourense, porque non. Non me vou meter no tema de Ourense Club Fútbol ou de Ourense. Cada un ten que facer o seu camiño, eles tamén están facendo as cousas ben, están en terceira ref, cunha masa social alucinante. Arenteiro, primeira ref, facendo as cousas moi ben, e nós tamén facendo as cousas moi ben. E que, claro, cada vez no campo vai máis xente. É dicir, estamos creo que xogando ben o fútbol, estamos crecendo, tal e cual. Creo que o ideal sería facer algo forte, pero se non pode ser, que os dous cheguemos ao máximo. Se podemos estar en primeira, segunda, primeira ref, tal, que os dous cheguemos ao máximo, respetándonos e aceptando o bo que ten cada club. Un obxectivo por cumplir. Adestrar o equipo da miña cidade en primeira división. E poder seguir vivindo do fútbol o maior tempo posible. Eu fixen do fútbol a miña profesión de fai algúns anos. Sei que é moi difícil e por iso plantexo pouco a pouco. Que logo a vida te leva o que ir a poder adestrar ou, como preguntaste antes, ao fútbol profesional. É un soño, evidentemente, pero non o plantexei como obxectivo. E o Celta é o clube da miña vida sempre. E poder estar entrenando o Celta é un soño. É unha ilusión que sempre vai estar aí, pero non o plantexei. Xa estiven feliz, pero bueno, o tempo dirá.